Ola, bo día a todos. Bueno, eu chamome Elena, son alcaldesa de Mondoñedo. Felicito a organización desta xornada donde os alcaldes e alcaldesas dunha provincia como a Lugo pois deberíamos estar aquí os 67, excepto Lugo cidade e as poblacións máis grandes. Eu gustaríame dicir moitísimas cousas, pero non se trata de facer ningún discurso paralelo, si me gustaría facer unha pregunta concreta. Eu escoitei ao largo da mañá dende as políticas transformadoras, dende a nova política de xestión pública, como unha alcaldesa que a miña cidade en 1900 tiña máis de 10.000 habitantes, non? En este momento estamos nos 3.600, 3.700, con un gran apego ao territorio e super convencida dese casi optimismo que trasladou o último ponente dunha maneira moi clara, que me identifico con moitas reflexións. Si me gustaría que calquera dos tres nos poiderades dar algunha idea, como administración local tamén, porque estamos moi habituados, pois a culpa é da Xunta, a culpa é da Diputación, a culpa é do Goberno do Estado, a culpa é de Europa. E ao final, desde a administración local, sempre sendo conscientes de que entramos nesto, de que queremos facer o que podemos facer nós por invertir todo isto, que política transformadora pode liderar unha administración local? A pregunta é moi ambiciosa, pero eu, por exemplo, que entrei de alcaldesa no ano 15, e certamente puxen en práctica algunha actuación, eu creo que un pouco innovadora, seguida ven a oposición, está facendo vendendo locais públicos, está facendo un pelotazo, evidentemente todo se fai con informes xurídicos favorables, pero nun concello con locales públicos baleiros, con instalacións industriais ociosas, con edificios públicos que pode ser un escenario de oportunidades, ademais de recursos e outros elementos que seguro é común con outros concellos, non? Pero si demando, sobre todo desde esta última reforma local tan encorsetada para a administración local, que todo vai ca lei de sostenibilidade, antes ainda podíamos poñer en marcha servicios nós, pero agora temos moitísimas limitacións, pois non sei que podemos facer dende a administración local. E tamén, xa que estamos na Deputación e son deputada provincial, e sempre cando faigo algunha valoración dos orzamentos digo que falta un plan de provincia, creo tamén, gustaría meter unha idea de cada un dos tres sobre que idea pode pôr en marcha a Deputación dentro desas políticas transformadoras nunha provincia como a nosa. Decíanos antes que quedei impactada, busquei o BOE, efectivamente, Teruel leva 30 millóns de euros, non sei se o conseguiu Teruel existe ou que non conseguiu, pero supoño que non se reducirá a ter máis recursos, non? Creo que é importante ter políticas innovadoras e se hai algunha idea que nos podedes aportar, ademais destas grandes intervencións. Moitas gracias. Por empezar, eu o primeiro que diría, se fose alcalde... perdón, se acumulan, vale. Sí, perfecto. Perdón, creí que iban a contestar a primeira pregunta. Boas, son Edmundo, de Valadouro, un concello de 2.000 habitantes, un arriba, un abaixo. Estamos aí. Eu quería aproveitar que hoxe en Madrid, estes días en Madrid se está debatindo un tema moi importante para reflexionar si todas estas cuestións que estamos plantexando de agrupar nos van a levar a un modelo donde povos máis grandes, cidades máis grandes, signifiquen máis contaminación, máis polución, máis residuos, etc. Cando, como dicía o terceiro ponente, temos unha grande oportunidade no rural para desenvolvernos e evitar esas grandes concentracións. Xa sei que a hora de prestar servicios, canto máis volumen, é máis fácil, pero despois tamén vexo que se están tomando como parámetros o que é a demografía, é dicir, número de habitantes. Creo que hai outros dous pesos importantes a ter en cuenta. Un é o peso político, onde se van a tomar as decisións, que van a ser onde hai máis xente, e outro é o geográfico, propiamente dito, o territorial.
Non é o mesmo xestionar un concello con 2.000 habitantes e 110 km cuadrados que unha cidade de 20 km cuadrados con 300.000 habitantes. Entonces, quería deixar eso encima da mesa se realmente vai ese camiño ou temos que ir un pouco a cabalo das dúas cousas e dicir, sí, no tema de servicios, o tema das mancomunidades, efectivamente, a maioría delas non funcionan ben. Eu teño unha veciña que leva 15 anos en Francia e ali me dice que onde vive ela son concellos de 200 habitantes, pero que teñen unha mancomunidade que funciona ben, un ten a piscina municipal, outro o pabellón, outro etc., e o levan bastante ben. O mellor era ese o modelo, non sei. A modo de pregunta ou de reflexión, como queirades. Gracias e enhorabuena polas intervencións que estuveron moi interesantes. Sí, moi buenas. Felicitar aos tres ponentes pola súa disertación, que para min, por suposto, foi moi instructiva. Son funcionario aquí da Diputación Provincial. E a miña pregunta é para o primeiro ponente, Diego Pazos, e é un pouquiño pensando no Brexit, que non ten nada que ver ca conferencia de hoxe, pero que a mí me ven aquí a imaxe, sobre todo por eses 22 anos que leva traballando en Escocia. Supoño que habrá algunha raíz familiar, ou se non familiar, si parentesco, non sei. Nin é a pregunta esa, pero sí, en caso de que paso do Brexit, que todo parece que sí, que o señor Johnson vai non poder levar a cabo, como queda esa posición de posto de traballo concretamente entre Escocia e a Unión Europea? Eu quedome ca primeira. Eu faría dúas cousas, non? A alcaldesa de Mondoñedo. O primeiro, anotarme primeiro da lista en todas as experiencias piloto da Consellería, sobre todo en medio rural. Anotarse experiencias piloto. E ser, ofrecer un concello para que levedes adiante estas iniciativas que poden ser moi ben. Sempre que chega de primeiro, pois acaban de ter vantaxes, non? E o segundo, non teño dúbida, para un concello como Mondoñedo, facer unha estrategia de desenvolvemento endóxeno cos seus propios recursos é inviable. Non tes capacidade financeira, non tes capacidade de mobilización de recursos para facelo ti nun prazo razoable un cambio moi notable, non? En desenvolvemento económico, refiro. Entón, claro, hai que ir da man das outras administracións que teñen moitos máis recursos, que xestionan os recursos para o desenvolvemento regional. Lembremos que os concellos non teñen, non tedes, o que é a promoción económica, etc., non ten nada que ver ca competencia cos recursos que teñen as consellerías correspondentes ou a propia Diputación. Por lo tanto, eu varía así. Necesitas provincia, pero a provincia até xa artellada en áreas, en comarcas, non? Entón, tens que definir estrategias comarcais que logo se agregan nunha provincial. E logo tes que botar os recursos e as estrategias, primeiro que sexan compatibles co que estás dicindo no plan, obviamente, é dicir, que ten que haber unha compatibilidade co plan estratégico da Xunta, cas liñas dos fondos europeos, etc. Non podes ir en contra, tes que, porque queres que eso se suman ao teu, e conseguir o propio Concello, Diputación, Xunta de Galicia, conseguir que os recursos, as iniciativas, as posibilidades se movan para concretar eses plans comarcais de desenvolvemento na que o teu Concello forma parte para ser a horror que sexa, se é unha vila importante, se non unha vila tan importante pero que si se pode asociar, etc. Por lo tanto, eu creo que non se pode xogar individualmente, non tes capacidade, non tes forza, non tes recursos, non tes... Home, hai excepcións, sempre na vida pode haber unha excepción, pero non sei, a min quizáis me veña a cabeza un poquinho a Llariz, quizáis, non foi a que de súpeto máis imprevisto conseguiu algo así un pouco diferente, non? Pero tamén con súas particularidades. Ese era, creo que é un partido no que tes todas as de perder. O que hai que tentar facer é liar aos outros asentes que si teñen os recursos para que efectivamente te integren ben
neses plans a escala comarcal, que os recursos xunta, que os recursos de Deputación, que os recursos europeos se emborquen aí e te dean a palanca. Que cal é o voso rol? O voso rol, entre outras cousas, é identificar moi ben as potencialidades e as posibilidades do teu. O que mellor coñece o teu concello eres ti. De fora te poden axudar e te van a insertar dentro de dinámicas territoriais un poquinho máis amplas, pero que mellor coñece o concello es ti. Por lo tanto, no que atinxe a desenvolvemento regional non me cabe ninguna dúbida. Integrarte en espacios supramunicipais e política xunta, política de Deputación, e presionar para que eso sexa así. Eu non creo nas estrategias a unha escala municipal escasa, porque en xeral non hai masa crítica. A comarca sí, ademais con sentido das vilas e da arterialización do conxunto do territorio de Galicia. É dicir, como se fora unha especie de puzzle, vale? Todas as pezas teñen que encaixar. Concellos, áreas territoriais, chamalle comarcas, a Diputación e a Xunta de Galicia. E logo, pois, os apoios desde fora, que fundamentalmente Bruselas e os investimentos territorializados do Estado. Basicamente son esas dúas palancas a escala da Administración Central. E tes que ser quen de xogar. É máis unha cuestión de relacións institucionais e de conseguir que todo isto encaixe máis que de tirarte do carro, porque non tes forza para tirar do carro. É a miña opinión. No sé si me han dirigido intervenciones o preguntas exactamente a la postura que he defendido. Pero sí me gustaría intervenir para transmitir alguna consideración. Vamos a ver, pragmatismo, claro que sí. Es decir, necesitamos políticos y administradores que tengan en cuenta los datos de la realidad y lo que es viable en cada momento. Pero el sentido de este tipo de foros o el sentido de lo que podemos aportar desde la universidad tiene que ver más bien con las necesidades de renovación que algunas capas sociales están advirtiendo en esta España nuestra querida. Entonces, cuando hablamos de descentralización territorial, no nos equivoquemos, de lo que estamos hablando es de poder ciudadano. Entonces, aquí en este país iniciamos una reforma territorial tremenda en el 78, se llama Comunidades Autónomas. Y hemos internalizado hasta tal punto esa reforma que hoy nos sobran los planteamientos nacionalistas. Sin embargo, no estamos generando por lo bajo la continuidad de las autonomías. Y la continuidad de las autonomías no se limita a la Junta de Galicia o a la Diputación General de Aragón o a la Junta de Castilla-La Mancha. No, tiene que seguir en el territorio y tiene que permear a todo el territorio. Y para eso necesitamos municipios fuertes. Ese es el sentido, entiendo yo, de lo que podemos ofrecer desde estos planteamientos que naturalmente que son teóricos porque si se lanzan desde foros académicos es buscando que a ellos puedan subirse los partidos políticos o los líderes que puedan surgir en esta nación. Mantener el actual mapa municipal, pensar, por ejemplo, en las fusiones voluntarias no me vale. No me vale en absoluto. Es más, diría, en la argumentación de mi coponente, que ha hecho una ponencia admirable, claro, él desdeñas y criticas las fusiones obligatorias porque dices, son del norte de Europa y en el Mediterráneo tenemos... Has dicho eso, en el Mediterráneo nos va... Pero luego, cuando coges el ejemplo suizo, sí te vale. Yo no conozco el modelo suizo, no puedo decir si es, o sea, no puedo comprenderlo, espero leer la monografía que habéis publicado, pero digo, si no nos vale la comparación norte-sur, no nos vale para nada, ni para hacer fusiones obligatorias, ni para hacer fusiones voluntarias. La experiencia que tenemos de las fusiones voluntarias es que son ocasionales, es decir, que se juntan el hambre con las ganas de comer. Y no es eso. Yo insisto en la fusión de dos funciones públicas, organización y ordenación. Y buscar entes que desde abajo puedan promover. Y si ahí no buscamos la red de ciudades medias y sean ellas las que promuevan, no hay ninguna ilusión de renovación de este territorio. En relación con una de las intervenciones se decía, concentrar equivaldría a formar ciudades más grandes. Lejos de mí esa idea.
Es decir, lejos de mí la idea de que formar grandes municipios supondría concentrar población. Nadie está pensando en traslados forzosos de población ni nada parecido. Otra cosa es que haya traslados voluntarios. Se trata de promover la actividad del territorio. Y en cuanto al número de habitantes, es cierto, no puede ser el único parámetro. Es decir, el tamaño del territorio influye, la actividad productiva, los servicios prestados, pero pese a todo, es cierto que hay muchos otros elementos, pero en todas las funciones públicas, al final es el número de habitantes el que resulta más claro, es como el precio en la contratación pública. Por más que queramos introducir otros parámetros, que está muy bien que los introduzcamos, pues serán siempre complementarios. Pues el número de habitantes determina el dinamismo del territorio fundamentalmente, con todas las excepciones que se quiera. Por eso yo reclamaba la idea de promover la comisión de estudio como inicio de todo este proceso, donde me parece que nos hacen falta científicos de síntesis. Yo ponía el ejemplo de los geógrafos humanos, creo que también economía aplicada y otras ciencias. En mi idea, los administrativistas nos acercaríamos también desde el punto de vista jurídico a ese planteamiento de síntesis, pero bueno, esa es una idea absolutamente coyuntural o determinada por mi profesión. Brevemente, empezando pola contribución da alcaldesa de Mondoñedo, a mí o caso de Mondoñedo pareceme increíble porque é como teno todo para destacar e, sin embargo, pois está como está. Hai 2, 3 anos que non vou, pero, bueno, supoño que bueno, sigue estando unha situación difícil, un tema de servizos, poboación, emigración. En servicios compite con Lugo, Bien. Digo que, bueno, que se ve que, bueno, que hai moita xente que, bueno, que vai ben. Pero é un sitio que eu noutro sitio de España, noutro sitio de Europa, vería máis dinamismo. Entonces, aí hai unha cousa, xa se falou da validez económica, validez xurídicas, eu son politólogo, a ver, unha de consenso político. A veces o que pasa neste sistema político que temos é que hai demasiado o que fago no goberno e depois o que ven a oposición é que é reinventar a roda. Non hai intentos de buscar uns puntos en común. Eu poño un caso que existe, que é o caso en Soria. En Soria, a pesar de que hai moitas divergencias, é tal o problema que teñen hoxe en día que ves que os principais partidos están tendo unha axenda común. Incluso hai algún caso que hai un concello grande, o terceiro concello no que goberna o PP e o PSOE xuntos. Por poñer un caso. É dicir, porque xa se chegou a tal gravedade do problema que non lle quedou outra forma que pasar da cultura esta mayoritaria e minoritaria que hai neste país a unha forma máis cooperativa. Que é o que pasa noutros sitios. Santiago, que é economista, sabe de sobra o modelo italiano do centro de Italia, a que se chama concertación. Richard Florida, toda esta xente. Bueno, non un modelo que igual xa está despasado, pero hai partes de Europa no que se consiguen proxectos porque, sobre todo, o nivel de decisores políticos, tanto os políticos como as élites locales, empresarios e tal e cual, se poñen de acordo. Co mellor en público se tiran os trastos, pero guardando tal. Outro caso, en Escocia, antes de ter autonomía, eles recibían moitos recursos. Por qué? Porque no tren que iba desde Glasgow ou Edimburgo e pois xuntábase e iba hasta Londres, os deputados dun partido e do outro acababan acordando que é o que iban pedir entre eles. Entón, un pedía por un lado, outro pedía por outro. E iso, desgraciadamente, é unha cousa, chamaba Scottish Mafia. É dicir, é o que dicían os ingleses. É dicir, iso é unha cousa que a veces falta aquí. É sobre todo o de facer plans que sean a estrategia a largo plazo que a xente, independente de que este no goberno, que no fundamental o construa sobre o que xa existe. Desgraciadamente, iso non é o caso. E depois, finalmente, o tema da asociación de concellos, pois hai modelos varios. Eu tampouco incidiría que tuveran que ser de xeografías administrativas ou históricas. Terían que ser áreas funcionais, é dicir, áreas que non é que sea Ulloa porque a Ulloa sempre foi así. Igual ten que ser Ulloa con outro territorio. Bueno, nese caso, no mapa aquel, sí que se establece como zona funcional. Pero é unha cuestión de identificar sobre unha xeografía que exista realmente. Finalmente, no tema do Brexit, pois aí, por unha cousa, como xa apuntaba, vai haber un cambio estrutural enorme no Reino Unido, porque ao traer competencias, dedícome neste momento a ese tema, desde a Unión Europea hasta o Reino Unido, hai unha crise constitucional porque non se sabe quen vai facer que. E incluso se teme que se produza unha recentralización de competencias cara a Londres que non está deseñado o sistema para eso.
E depois, o tema da relación entre as autoridades locais e a Unión Europea, pois moito dependerá da negociación que vai a empezar a partir de febreiro, porque se chama fase 2, que é o suposto Tratado de Libre Comercio e Asociación Unión Europea-Reino Unido. Temos para 2 anos para rato e xa veremos como acaba o tema. Muchísimas gracias. Por esto que hablábamos de las fusiones, yo, creo que no fui... O sea, si mañana presentáis desde Zaragoza un manifiesto a favor de la fusión de municipios en España, yo lo firmo, O sea, a ver si me explico bien. A ver, lo que estoy planteando es que la fusión de municipios es muy complicada, que la evidencia nos muestra que en el norte son procesos que sí han funcionado, en el sur de Europa no han funcionado, por tanto no somos una anomalía, es algo que ocurre también en Francia, algo que ocurre en Italia, algo que ocurrió tradicionalmente en Grecia. Y por tanto, esto nos muestra que hay una dificultad objetiva de que esto triunfe, ¿no? Entonces, claro, ante esto es ante lo que apelo al pragmatismo, es decir, no podemos esperar 20 años a que se convenza a la gente de que efectivamente tenemos que fusionar, tenemos que afrontar los problemas ya, ¿no? Por eso la fusión voluntaria evita, es verdad que y la evidencia nos muestra que por ahora cuantitativamente no está teniendo mucho éxito, pero es una vía que garantiza que no vayamos a tener problemas, que no va a haber una revuelta social. Si alguien consigue hacer eso sin que se monte un gran lío, yo soy el primero en firmar la lista. Lo que ocurre es que lo que veo, y como, en fin, me pasa igual en la financiación autonómica con el sistema foral y el cupo vasco, eso es un disparate, pero ¿quién lo cambia? Entonces, ante eso, pues tienes que pensar en soluciones alternativas. Por eso, ese es mi pragmatismo. Es decir, yo estoy de acuerdo y si alguien me dice, oye, ¿tú qué opinas? Bueno, pues sí, yo creo que aunque en Galicia nos quedáramos en 200 municipios, seguramente ganaríamos, ¿no? Y tendría todo el sentido. Pero hacer revueltas sociales por esto pues, es lo que me cuesta, ¿no? Pero vamos, es puro pragmatismo, ¿no? Quizás estoy en la universidad y soy académico, pero estoy bastante en el mundo real y entonces hay veces que ves cosas que son muy bonitas pero que sabes que no pueden funcionar, entonces te las guardas y si alguien alguna vez dice, eso, sí, toma, la fusión. Entonces es un poco mi planteamiento. Yo firmaría el manifiesto a favor de las fusiones.